No marco dos programas previstos pola Dirección Xeral de Tráfico, a Policía Local de Boiro levou a cabo unha campaña de control de velocidade nas vías urbanas. Estaban encaminhados a medir as velocidades dos vehículos nas vías urbanas e nas travesías. Xa que sabemos que na última modificación da Lei de Seguridade Viaria todas as vías urbanas de un solo carril de circulación por sentido están limitadas a 30. Deste resultado de controles controláronse máis de 800 vehículos cunha velocidade media de 37,2 e, o que se fixo é, se puxo uns marxens altos de velocidade e, se denunciaron só a 2 vehículos donde a velocidade máxima que se detou foi 74 km por hora. Dende o Concello aproveitaron a realización destes controis para coñecer as velocidades ás que circulan os vehículos de cara ao proceso de elaboración do PEMUS. Nesta liña xa se instalaron os medidores de entrada de vehículos en diversas rúas para saber o tránsito que rexistran as principais vías do municipio. Aproveitamos tamén este control de velocidades porque sabedes que estamos en un proceso do PEMUS. De feito, xa temos colocados dende esta semana medidores de entrada de vehículos e con este control tamén vimos as velocidades que estaban circulando os vehículos polas nosas rúas. Esta actuación é naturalmente para aumentar a seguridade viaria e reducir a siniestralidade. O alcalde lembrou que non se trata de radares, senón que son dispositivos que calculan a media de vehículos que transitan por determinadas zonas.